estamos noutro concello da montaña do Sueste Ourensán, concretamente no de Laza, para descubrir a orixe e significado do seu nome. Laza é un concello moi extenso, ten unha superficie de arredor duns 216 km², repartidos en 10 parroquias en que se localizan unhas 23 entidades de poboación, algunhas delas, como é o caso de Carraxó, xa deshabitadas. No censo de poboación do ano 2024 tiña arredor de 1.116 habitantes. Desde o punto de vista orográfico, Laza ten dúas zonas ben diferenciadas. A parte norte do concello, con cumios que rondan arredor dos 1.500 metros, situados nas serras de Queixa, de San Mamede, do Fial das Corzas e dos Montes de Invernadeiro, que pertencen ao macizo central ourensán, e a parte sur do concello, asentada no val do río Támega, onde se localizan a maior parte das entidades de poboación e que ten cotas arredor dos 500 metros. Dous ríos moi importantes do sueste ourensán nacen nos montes deste concello de Laza. Son o río Támega e o Camba. Son dous topónimos prerromanos, como a maioría dos nomes dos ríos galegos. Volvendo ao topónimo Laza, as primeiras atestacións escritas que atopamos son xa coa forma actual, Laza e Laza escrito con cedilla, non? Estas figuran nos documentos dos séculos X e XI dos mosteiros de Celanova, Monte de Ramo e da Catedral de Ourense. O topónimo Laza rexístrase no nomenclátor oficial de entidades de poboación de Galicia, identificando este concello, a súa capital e dúas das súas parroquias, Laza San Xoán e o Castro de Laza. Pero ademais tamén dá nome a unha aldea do concello de Monte de Ramo, que está situada a uns 1000 metros de altitude nunha zona moi chaira, e tamén forma parte dun topónimo composto doutra aldea do concello de Láncara, que se chama As Agrolazas, tamén situada nunha zona chaira a carón do río Neira. Da mesma familia serían os topónimos Lazo, a Laceira e as Laceiras que rexistramos por Galicia adiante, tanto identificando aldeas como terras. Se observamos no visor de Galicia nomeada os lugares onde se asentan estes topónimos chamados a Laceira ou as Laceiras, todos eles teñen un denominador común, que é que están situados ou identifican zonas polas que baixa unha corrente de auga ou pasa unha corrente de auga e están en zonas avesías ou umbrías e frías, non? Quizáis por isto, desde o punto de vista etimolóxico, a maior parte dos investigadores consideran que Laza procede do latín glacia, que tería que ver co glacies, que significa xeo, por tanto faría referencia a un lugar onde vai moito frío, un lugar onde hai xeo. De feito, a palabra glaciación ven deste termo latino. Certo é que algunhas aldeas do concello de Laza, como Camba, Toro, etc., están situadas en sitios onde vai moito frío, onde podía haber xeo, non? De feito, chegando á aldea de Camba, rexístrase na microtoponimia un topónimo que é a Casa da Neve, que era unha antigua neveira natural que utilizaban os moixes de Verín e os señores do Castelo de Monterrei para acumular xeo e dedicarlo á conservación dos alimentos, non? Moitos destes lugares de Galicia chamados Laza, Lazo, Laceira, Laceiras coinciden en zonas así moi húmidas ou moi frías, ou onde hai acumulación de xeo. Pero o Laza que temos ás nosas costas non coincide con esa localización, como podedes ver, está situado nunha zona chaira a carón do río Támega e, por tanto, consideramos que non é acertada esta etimoloxía para este topónimo. Daquela, se temos en conta a orografía deste lugar, isto lévanos a formular outra hipótese de que se trate dun topónimo prerromano, que a partir do celtismo plat, que
que significa chairo ou plano. Este celtismo deu en latín a palabra plano, que ten este mesmo significado. Do posible étimo platia, derivado de platus, chégase perfectamente ao topónimo Laza desde o punto de vista filolóxico. A caída dese P inicial diante de L é a mesma que se dá, por exemplo, no topónimo celta Ledesma, no concello de Baqueixón, que en latín era platísama, que significa a moi chaira, é un superlativo que significa moi chaira. Ben, se temos en conta tamén que o Laza, por exemplo, do concello de Monte de Ramo, para estar nun sitio alto, tamén está nunha inmensa planicie no medio da serra. Entón, é probable, moi probable, que estes topónimos Laza, algúns destes topónimos Laza, a súa orixe sexa prerromana e non latina. Ben, estas son as dúas teorías que barallamos para o significado deste topónimo deste fermoso concello. Por último, compre mencionar que este concello de Laza foi lugar de tránsito de persoas e mercadorías durante moitos séculos polas dúas variantes da Vía da Prata que pasan por estas terras. Unha era a que viña de Verín, procedente de Portugal, subindo polo val do río Támega, e outra era a da Serra Seca, tamén chamada Camiño Mozárabe ou Camiño dos Segadores, e as dúas xuntaban nesta praza de Picota que temos ás nosas costas. Son moitos os topónimos existentes neste concello que dun xeito máis claro teñen que ver con este tránsito de persoas e co paso do Camiño de Santiago. Un deles é a aldea chamada Naveaos, que procede do latín naveanus, e sería o xentilicio de xente procedente dun sitio chamado Navia, que pode ser a Navia de Suarna ou incluso a Navia de Asturias, ou mesmo tamén a navea que hai no concello da Pobra de Trives. Outro deses topónimos é o da Alberguería, que é o nome desta aldea na que nos atopamos. O nome é motivado pola existencia na Idade Media aquí dun hospital de peregrinos que estaba atendido pola Orde dos Cabaleiros de Santiago. Na documentación medieval aparece citada como Albergaría con A, e dice que foi fundado polo rei Afonso VII alrededor do ano 1130 nunha zona que se chamaba Monte Mísero. Outro topónimo moi vencellado ao paso dos Camiños de Santiago é o nome da Praza da Picota ou desta praza na que nos atopamos agora, que se chama Praza do Rollo, que eran lugares onde había pois unha columna, un pelouriño, unha columna de pedra como esta que vemos agora aquí, que servían para atar os reos aí e pois azoutalos, que servise iso de escarnio público para a xente que pasaba e para que non repetisen as feitorías que facían. Unha praza da Picota que ben seguro nunca estivo tan concurrida como na actualidade hai polo mes de febreiro, porque aquí danse cita a milleiros de persoas para celebrar un dos entroidos máis ancestrais e máis famosos da provincia de Ourense.